Marcote. Miña nai púsome ese nombre porque eu nasci no 80 e había unha serie daquela que se chamaba Poldar. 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 Eu non me acordo. E a protagonista chamábase Demelsa, que era máis fea, por certo. Joder, mamá, eu non sei como che pudo gustar este nombre vendo este tipa. Tamén che digo... Ela gustou o nombre, non que fora guapa nin feo, Pois o nombre tamén, cuidado, Non, eu nunca escuitara, Non, sí. E entonces foi cando miña nai e meu pai gustoulle ese nombre. Que pasa? Que cando foron ao registro a Camariñas, o iluminado do día, dixo que non era un nombre, foi miña abuela, porque eu estaba na Coruña e eu non podía ir. No. E dixo, ai, no, pero que o cura non che vai bautizar a nena con este nombre. Que non me vai, que non vai. É lo que ten que ser un nombre Compuesto, non? católico, non sei que. Este nombre non existe. A miña abuela, pobre, claro, non sabía, dixo ela, é que nombre lle hai que poñer logo. Dixo, vamos buscar o máis parecido a Demelsa, que a él lle parecía, o entendido ese, que o nombre máis parecido a Demelsa era María Abadesa. María Abadesa. Abadesa, madre superiora del convento. Pero o peor non foi eso, pero foi que o ano pasado decidín cambiálo. O nombre. O nombre, que pusaran todo Demelsa Marcote Marcote. Sí. Pois miña filla vou cambiálo o nombre, o juez de Corcubión aceptou a trámite todo, moi ben, todo moi rápido. Sí. Entón, admitiron ben o nombre, patetín patatán, entón, que tens que ir facer co teu nombre real? O primeiro que tens que ir facer é o DNI. Sí. Chego o DNI, cos papeles todos. É que o meu nombre de María Abadesa Marcote, eu tiña que facer o DNI de Demelsa Marcote. Sí. Entón, os 2 días chamáronme, bueno, vou abreviar un pouco, porque senón teríamos aquí hasta fin de ano. Chamoume e dixome, mira, ven aquí que teño que falar contigo, que hai un pequeno problema, que me chamaron de Madrid, que hai un pequeno problema. Eu ni me imaginaba o problema. Cando chego ali a policía, e me dio, que me atendiu o jefe, además, Sí. e me di, mira, é que o juez de Corcubión metí un pouquiño a pata, porque ti, o teu nombre ahora chamaste Demelsa Marcote Marcote. E dixo eu, Pero xa eras. iso é perfecto, é que é o meu nombre. Demelsa Marcote Marcote, dime. Non, señorita. O teu nombre solo é Demelsa Marcote Marcote e de apellidos Marcote Marcote. Isto é unha cámara oculta. Porque a mí como me pasa de todo. Porque xa libabas Hostia. nunha pila de anos con díxome- nombre mal e agora volta outra vez. No, é que ahora ainda era peor. Entón eu dixen, mira, perdona, non arreglo nada. Deixame estar con María Abadesa, que levo 45 anos con el. Deixástelo? E díxome,